Ola amigos, un día máis estou con vos. Bueno, pois hoxe tocou facer a BTT do Requeixo nas Neves. Aínda que isto é a intro, o certo é que está gravada pois como cousa de prácticamente unha hora logo de terla rematado. Tardei aproximadamente 2 horas 10 minutos, teño que verlo polo miúdo, pero aproximadamente, minuto arriba, minuto abaixo, ese foi o tempo que tardei en realizar a ruta, 35 km, non sei canto foi o acumulado total, pondréivolo por aquí. E a verdade, teño que decir que antes de que vexades o vídeo, que non me atopei en condicións durante toda a proba. Tive molestias de estómago durante prácticamente toda a ruta. Empecé pouco despois de tomar a saída a sentirme mal, por medo a facelo peor. Si é certo que me hidratei bastante ben, pero evitei comer e intentei tamén aguantar todo canto puden. Conseguín acabar a proba, que era o importante, o tempo era o de menos, sin dúbida. De estar en mellores condicións, o obxectivo era baixar das 2 horas, por suposto, pero bueno, satisfeito. Esperemos que de aquí a 3 semanas na BTT do Carneiro en Moraña estemos en mellores condicións, me sinta mellor, e o resultado obviamente sexa mellor. Tamén é certo que hoxe influiu moito tamén o tema do calor. Levamos unha semana prácticamente con unha vaga de calor insoportable. Hoxe había temperatura xa contra o final da proba en torno aos 29-30 grados de temperatura. É moito xa para unha BTT, pero bueno, mellor iso que os 36-37 que estivemos tendo estes últimos días. Pero bueno, aínda así, non quero culpar a temperatura nin a nada diso. O certo é que, xa digo, non me alimentei a propósito para non ter maiores problemas, e o resultado foi este. O importante é ter acabado a proba, e o demais é secundario, non pasa nada. Espero que disfrutedes do vídeo e, como digo sempre, vémonos nos camiños. Vale, vale.
Xa pensei que me perdera, carallo. Vale.
No. No llegué agua.